Óscar Puente viaxou entre Madrid e A Coruña no novo ave que se pora en servizo o 21 de maio. O Ministro de Transportes anunciou na súa visita a creación dun grupo de traballo para axilizar o corredor atlántico en Galicia. Esta maña, o Ministro de Transportes e Movilidades Hostible Óscar Puente viaxou entre Madrid e A Coruña nun dos novos trens de alta velocidade S-106 de Renfe. Este servizo porase en marcha o vindeiro 21 de maio co que se incrementarán as frecuencias e os destinos a vez que se reducirán os tempos de viaxe entre Madrid e Galicia. O traxecto que realizou o seu ministro en compañía do presidente da Xunta forma parte das viaxes de simulación comercial que está a desenvolver Renfe para comprobar e medir todas as fases para a súa posta en servizo. Llevaba moito tempo esperándolo e creo que é unha magnífica noticia e que a partir do día 21 sean unha realidade. E lo que durante moitísimo tempo foi un inconveniente para Galicia, nesta situación geográfica, se está convirtiéndolo en ventajas. Os novos trens permiten viaxar entre a Coruña e Madrid en tres horas e media, 20 minutos menos. Nesta viaxe de simulación tamén participaron o presidente da xunta, Alfonso Rueda, e a alcaldesa da Coruña, Inés Rey, entre outros representantes. Coa chegada destes novos trens, habilitaránse máis liñas que conectarán a Coruña, Santiago e Vigo. O ministro de Transportes aproveitou a súa estancia na Coruña para presentar os avances do Plan Director do Corredor Atlántico de Galicia. Contempla investir 4.561 millóns de euros ata o 2030 no seu desenvolvemento e anunciou a creación dun grupo de traballo coa patronal galega para facer seguimentos e axilizar a súa execución, un proxecto que o presidente da Xunta definiu de moi importante e demandado. si podemos mover as mercancías a través dos puertos con unhas buenas infraestructuras terrestres e, además, nos podemos mover las personas, eso es el camino que nos va a permitir aprovechar muchísimas ventajas. Esa Galicia que para tanta gente estaba alejada, a veces más desde el punto de vista del concepto mental que la realidad, pero es verdad que eh, hay gente que nos sentía lejos, nos podíamos sentir alejados para transportarnos, todo eso ha cambiado radicalmente. En menos de tres horas podemos estar conectados con la mayoría, desde la mayoría de las ciudades gallegas. con con la capital de nuestro país y a través de ahí pues con toda Europa